Unha primeira toma de contacto para falar do futuro do Pontevedra Club de Fútbol. O concelleiro de Deportes mantivo esta mañá unha reunión coa presidenta do Club Granate para intentar solucionar canto antes todos os problemas que presenta o Estadio Municipal de Pasarón. Os elementos de seguridade no campo, que hai algúns aficionados que se queixan de que é necesario mellorar a seguridade para subir e baixar nas gradas, e algunha cousiña máis que temos que tratar sobre o mantemento en xeral do campo de fútbol, que teremos que ver no futuro máis inmediato como vamos solucionando o tema, porque, bueno, unha instalación municipal é unha instalación que foi moi cara e que é necesario manter nas mellores condicións, tanto porque é unha instalación municipal como para que o Pontevedra poida encontrarse a gusto xogando os seus partidos e os aficionados poidan sentirse cómodos asistindo aos partidos, non? Outro dos temas principais da reunión desta mañá foi a masificación dos campos da Xunqueira. Para solucionar este colapso, os equipos da base do Pontevedra comezarán a adestrar nos campos municipais de Sebe, Campañó ou Cerponzóns. Somos un clube que temos equipos en categorías importantes, estamos utilizando ás veces medios campos na cidade de Pontevedra por saturación dos campos que existen agora mesmo na Xunqueira. Nós estamos en disposición de sair da Xunqueira con a maioría dos nosos equipos e irnos aos campos de Sebe, Cerponzóns, de Campañó, para deixar máis espacios de máis clubes da cidade na Xunqueira, menos os dos cativos que preferimos que sigan ali. Como non podía ser de outro xeito, a futura cidade deportiva foi outro dos asuntos debatidos neste encontro. Tino Fernández asegurou que este proxecto estará en stand-by ata que non se constitúa o Goberno Central. Parece que hai boa disposición por todas as partes, imos seguir avanzando neste proxecto que eu parei ata que souben quen ia a ser o concelleiro de Deportes. Agora xa tendo a Tino o carón, podemos avanzar moito máis. Porque a nosa idea parece que pode sair adiante, non? Porque valoramos tamén o campo de Sebe xunto co que tiñamos antes do CD Lérez, pero esta alternativa eu penso que a vemos agora mesmo complicada, entón voltamos a nosa idea inicial de na parcela da baixo na Xunqueira de Alba. A drenase do céspede de Pasarón é un dos problemas que máis preocupa a Lupe Murillo. Nesta reunión, Tino Fernández comprometeuse a revisalo ao finalizar esta tempada, sempre cando o Pontevedra ascenda a segunda división.